Máis de 300 alumnos do IES Lediadoura de Ribeira quedaron sen terra pola folga de autobuses. Monbus non implantou os servizos mínimos, xerando un caos de coches na entrada e saída do instituto pola falta de recollida. O día non comezou da mellor forma posible para máis de 300 alumnos e alumnas do IES Lediadoura de Ribeira. Hoxe desenvolveuse unha folga do transporte de autobuses, aínda que a Consellería garantiu os servizos mínimos para o transporte escolar de máis de 4 km. Sen embargo, o alumnado das parroquias que precisaban deste servizo para chegar ao instituto agardaron en van, xa que non pasou ningún bus, situación que ven denunciar o equipo directivo e AMPA do centro de ensino. Queremos denunciar o incumprimento dos servizos mínimos. Sabemos que hoxe hai convocada unha folga de transporte en toda a provincia e, obviamente, calquer traballador ten o seu dereito á folga, pero a Consellería onte publicou no DOGA uns servizos mínimos que incluía o transporte escolar e a empresa que presta o servicio escolar aquí, que é o transporte escolar aquí, que é Monbus, non cumpriu os servicios mínimos, polo tanto, esta mañán ás 8 da mañán, no medio da chuvia, do vento, houbo máis de 350 rapaces diseminados por todas as parroquias de Ribeira. Apuntou que en algúns casos, en Marquesiñas, ningún lugar de abrigo onde estiveron esperando durante máis de 40 minutos por buses que nunca chegaron. Non é a primeira vez que temos irregularidades con esta empresa, de feito, estamos aburridos de avisar a mobilidade das deficiencias e irregularidades desta empresa e o transporte no rendemento do servicio do transporte escolar. E tendo en conta que están convocada todavía para este mes 3 días máis de folga, o día 12, 15 e 19, solicitamos á Consellería, solicitamos á empresa e que se garanticen os servizos mínimos, porque é insostible que todo o alumnado que temos diseminado por todas as parroquias do concello que poidan vir ao centro se non é así. Ademais, fixo fincapé nos problemas de tráfico xerados tanto á entrada como á saída das clases, o que obrigou a comunicarse coa policía local para que mandaran unha patrulla para regulalo ás 2:30 da tarde ante o gran volume de coches que circulaban e estacionaban preto do lugar. Quero agradecer ao equipo directivo, centro, a AMPA e membros do Consello Escolar o seu apoio todo o tempo respecto a este problema que eles mesmos veñen tamén denunciando. O portavoz dos pais no Consello Escolar, José Manuel San Miguel, amosou o arroupo das familias ao equipo directivo docente e recordou que os problemas co transporte son unha constante ao longo de todo o curso, o que se suma a este incumprimento dos servizos mínimos na folga. Denuncialo hoxe en especial por o día de folga, pero é algo que vimos reiterando os últimos meses, incluso anos, dicindo que moitos dos nosos nenos quedan tirados nas marquesiñas, non se cumplen os horarios, non se cumplen esas líneas mínimas e esas plazas mínimas para que podan acudir, en este caso, aquí ao instituto. En este caso, está claro que tanto a Consellería como a empresa tense que facer responsables, un e o outro, un porque non cumple os servizos mínimos e a outra porque terá que, de alguna maneira, tomar medidas para que estes servizos mínimos sean cumplidos. Onte a Consellería publicou na súa páxina que estarían cubertos todos os servizos mínimos de líneas superiores a 4 km, en este caso as líneas que acceden aquí ao Instituto Lediadoura todas están por encima, polo cual os pais estamos con a gran indignación, dado que os nosos nenos quedan tirados nas marquesiñas e moitas veces incluso de noite, chovendo e sin marquesiñas. Remarcou o apoio do Consello Escolar á dirección do centro e urxiu accións para evitar que se repita esta situación, habendo convocadas máis folgas do transporte para os días 12, 15 e 19 de decembro.